¿Qué tal? Bienvenidos. Esto es En Portada. Si no han visto Telemiño en los últimos 20 años, yo soy Quique Rodríguez y por delante tenemos media hora para analizar la actualidad. Pónganse cómodos y empezamos. Como les decía, media hora para analizar la actualidad de lo que pasa en Ourense. Para eso, como siempre, nos acompañan tres amigos de la casa que paso a presentarles. Antonio Nespereira, bienvenido. ¿Qué tal, Quique? ¿Cómo estás? No pensé que volviésemos a coincidir otra vez en un plató, pero Sí, hombre, sí. aquí estamos. En esta vida, mientras sea coincidir en escenarios como este, es muy buena coincidencia. Un placer. Igualmente. De Antonio a Antonio, Antonio Trintiño, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bo día, moi ben, moitas gracias. Bienvenido. Vamos por invitarme, gracias. Y mi vecino Manuel Elías Pérez, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bienvenido. Ben. Vamos Pues, ben. como les decía, La Región publica hoy un artículo en el que habla de que Proyecto Hombre detecta un aumento de casos de drogadicción en Ourense, algo que ya se puso de manifiesto en la Junta Local de Seguridad hace un par de meses, y de eso quiero que empecemos a hablar. Antonio, ¿habéis detectado en la calle ese aumento de gente que, por su aspecto, que va o que pide dinero? ¿Se nota? A ver, más que reducir a lo mejor a la percepción que uno pueda tener sobre las personas que ves o con las que te puedas cruzar en determinados sitios, está claro que este tipo de situaciones sociales se esconden. Muchas veces también se dice que la pobreza se esconde y la miseria y todo ese tipo de historias, y es difícil que te las encuentres por las zonas más concurridas, pero sí es relativamente fácil que te las encuentres en algunos puntos de la ciudad, especialmente castigados históricamente, y que ahora, por los datos que trae el periódico y por las opiniones y las estimaciones que publica, pues vuelven de nuevo. No es desde luego una buena noticia, no lo es. Tampoco es inesperada, porque efectivamente esto no es que surja de un día para otro una situación de estas características, sino que esto hay un proceso de cultivo y de maceración que lleva muchos meses, cuando no años. Yo quiero pensar que también es un componente de naturaleza social, en el que pues, a lo mejor la tolerancia a determinadas situaciones de la vida, pues la facilidad de acceso a lo mejor a determinadas sustancias, el que la drogadicción, ese mundo oculto, siempre ha sabido moverse y siempre ha sabido buscar pues, sus víctimas propiciatorias, y también pues, un estado general de abandono en muchas partes de la ciudad, pues vienen a dejar una radiografía pues como la que acaba de plantear el periódico y acabas de presentar tú. Los que tenemos ya algunos años recordamos que los años peores, por ejemplo, del casco histórico eran los que se correspondían pues con una drogadicción que se veía prácticamente en todos los sitios, los años de plomo de los años 80, los problemas que había con la drogadicción en muchas zonas del casco viejo, muchas escenas que vimos todos de gente pinchándose y todo ese tipo de cosas. Bueno, yo no quiero alarmar, ojalá esa situación sea víctima o sea fruto pues, de una cuestión episódica y que ponga a la sociedad y a sus representantes lo suficientemente en guardia como para impedir que eso vaya mucho más allá. De todos modos, insisto, no quiero simplificar en un asunto que tiene muchísimos enfoques, no quiero ser simple, pero bueno, yo creo que entre una alerta social, un estado de abandono en la ciudad y también un componente individual en la medida en que cada uno afrenta los problemas o es fácil de caer en determinadas adicciones, yo creo que pueden ser algunos puntos de vista, algunos puntos de inicio para el debate. Antonio. A mí chámame a atención algunhas cuestións. Unha delas é que cando se ven as enquisas en relación cos controles de tráfico, eu quedei sorprendidísimo do elevadísimo número de positivos que hai en relación co consumo de droga. É unha cousa estratosférica, eu non sei se debe estar por un 20 e pico por cento, é unha cousa elevadísima. A mí chamoume moito a atención. Trago esta colación porque quere dicir que hai un consumo moi elevado. E quero tamén traer a atención de outra cuestión. Eu creo que hai unha banalización nos últimos tempos sobre o consumo de drogas. Falaba Antonio antes dos anos durísimos da heroína, nos que morreu moita xente, nos que aquelo foi absolutamente tremendo. El SIDA. Sí, pero eu creo que aquelo produciu un impacto na sociedade que puxo un pouco en guardia a todo o mundo dicindo: "Cuidado, que isto é perigosísimo". Pero eu creo que agora as novas drogas de diseño, e moi especialmente a cocaína, é unha cousa que parece que non está tan mal vista na sociedade. Parece que incluso en determinadas capas sociales está como moi normalizado o consumo de cocaína. E isto ten unhos riscos tremendísimos. É dicir, normalizar situacións como estas ten unhos riscos tremendísimos. En canto á situación de barrios, eu, por razóns de pertenencia física, vivo moito máis o barrio da Ponte. O barrio da Ponte nestes momentos ten unha situación razonablemente complicada. É dicir, eu creo que non minto nada si eu fago a compra ahora a diario, e creo que non minto nada si digo que dos grandes supermercados da Ponte non hai un só supermercado no que non haxa unha ou dúas persoas pedindo na porta e con aspecto de ser consumidores. E que a min me producen ademais unha pena terrible, xente nova, xente que os vino empezar con un aspecto casi moi cuidado e ver como se van degradando día a día, etcétera, dá moita pena. E hai un aspecto que sí hai que por e hai que traer a colación, que é o que se fai desde as institucións para evitar que estas conductas se enquisten en determinados espacios, etc. Eu tocoume algunha responsabilidade dende a Policía Local a loita por facer que o centro histórico, estaba daquela Sabucedo á frente da asociación, do casco histórico, etc., dignificar presencia policial, facer esforzos non só desde o ámbito policial, etc. Eu creo que agora houbo un apartamiento de toda a zona da comercialización e consumo hacia unha parte determinada da cidade, dicindo: "Aí vémolo menos, aí non nos estorba", hasta o extremo de facer a vida moi difícil aos veciños de esa parte da cidade, a xente que tiña ali un piso, etc., pois está ou mal vendendo ou non tindo siquera a quen vendelo. Por tanto, eu creo que hai que actuar en dous ámbitos moi especiales. Un deles é o da educación, de facer ver a gravidade, sobre todo a xente moza, do consumo de drogas en xeral e de algunhas en particular, e desde o punto de vista das institucións, tamén por protexer e axudar da salida desa situación a persoas que son fillos de familia, como poden ser os nosos fillos, como poden ser os nosos irmáns, etc., que tiveron a traxedia de nun momento determinado, por o que decía Antonio, por non saber enfrentar determinadas situacións da vida, por caer en maos de desalmados desde o principio, etc., e facer frente a unha situación que nestes momentos empeza a ter incidencia social importante. Elías, decía Antonio de Aponte, pero en el centro también es Sí. visible Hombre, y habitual. A casualidade desto é que xusto fai 3 ou 4 días con unha persona que veu de fora e tal, pois fixo un reflexo que eu personalmente xa viña observando no centro da ciudad. Outra vez, cantidad de personas, como decía Troutiño, que el las ve alá, aquí tamén se empeza a ver este tema de xente con este tipo de. Volves outra vez a ver, non é que sea os anos 80, pero sí aumentou unha barbaridade e notase na ciudad. En certos puntos, xente que se nota de que están padecendo, non? Entonces, esta persona chamoume a atención sobre este tema e realmente eu xo viña observando tamén. Hai un aumento importante na costa, nas zonas que sempre se dedicaron a este tipo de tráfico, que volveu a aumentar. Tanto na Ría da Arosa como en estas rías parece que volve a haber un tema importante de cocaína e heroína que se volve outra vez a mover. Entonces, aquilo que foi unha auténtica revolución nos anos 80, que se levou unha cantidad de rapaces de aquela época, cando creían que aquelo non facía daño, que era moi bonito a facer aquelo, resulta que se levou unha generación de rapaces que hoxe serían maiores, evidentemente, e, bueno, que sufriu despois un baixón que tamén se notou. En este momento, teño que dicilo, que eu si o noto como ciudadán, que outra vez na ciudad volve a haber personas por diferentes puntos, algúns. Hasta hubo un que se poñía ali en Pontevella que despois saliu que foi asesinado ou algo así, que é un rapaz que daba a lata ali terriblemente porque ademais era bastante peleón, chamémoslle. Quero dicirse que sí, é un tema no que hai que volver a meterse porque as cousas non se poden olvidar e non se poden creer que xa pasou, non. Volvemos outra vez para atrás en este tema. Hablan especialmente del aumento del consumo de heroína, que a mí me llama especialmente la atención porque es en los años 80, como tú decías antes, la droga la más peligrosa de todas, la que se llevó una generación por delante. No sé si es por el abaratamiento del producto, si es más fácil de acceder, si la gente lo tiene más sencillo, o no entiendo por qué es, porque por falta de información, desde luego, ahora no es. Yo supongo que se habrá ampliado el catálogo y habrá incluso competencias entre productos, igual que puede haber competencias entre mafias que llevan al abaratamiento, como decías tú, de determinadas sustancias y, digamos, entre comillas, también la facilidad de acceso de la persona que pues tiene esa adicción a ese tipo de sustancias. Pero en relación a lo que decía también Manuel Elías, si recordamos, ya que hacemos una mirada retrospectiva, antes pensábamos que las cosas de las drogas eran, que bueno, las introducían por la costa gallega tres o cuatro, que dejaron las actividades relacionadas con el contrabando a la introducción de droga, que a su vez venían de mafias y colombianas y todo eso, pero ahora te fijas que son colombianos, pero resulta que son también albaneses, que hay un montón de mafias que están buscando sus objetivos, ya no digamos en la Costa del Sol y por ahí, pero bueno, es decir, que se están ramificando y que se están especializando y que antes ya no era una, o sea, ahora ya no es una cosa de tres o cuatro grupos internacionales de mafia que mueven determinados hilos, sino que ahora hay en muchos países ese tipo de actividades delictivas y también la facilidad de acceso y la ampliación del catálogo. Por lo tanto, independientemente de la heroína, que también hay una cosa que decía Antonio y efectivamente son, por ejemplo, drogas asociadas a la altísima competitividad profesional, por ejemplo, la cocaína, La cocaína. El ponerte para pasar una noche en condiciones o aguantar un fin de semana de no sé qué, y después, eso que también me pareció un dato muy útil, la estadística que da a conocer la DGT, la Dirección General de Tráfico, la cantidad de personas, no es que se hayan tomado un par de cervezas, que te puede dar, es las personas que van, es decir, con sustancias estupefacientes y que determinan una pérdida de condiciones para conducir y potencialmente también una que puede ser objeto de sanción, mucha o poca o lo que sea. Pero quiero decir, eso se ha normalizado y se ha vulgarizado, porque antes también se ponía el foco en el vino y al final el vino parece ser el menor de los males, que antes casi se le ponía la etiqueta de droga. ¿Os preocupa lo que pasa en otros países que pueda llegar a Ourense? El tema del fentanilo, ¿lo veis llegando a Europa? ¿Que haya casos aquí? ¿Os preocupa eso o no? Eu supoño que xa estará, vamos, quero decir que estas cousas non. A lo mejor está, pero non é relevante desde el punto de vista estadístico. Claro, estas cousas non se ven como os carballos nas devesas que son moi altos, non? Eu supoño que isto enraíza primeiro e vese despois. Eu creo que o problema esencial, independientemente da sustancia, porque eu non teño información suficiente para poder falar da diferenciación entre sustancias, pero eu creo que nesta sociedade pasaron dúas cousas. Normalizouse que a democracia entendeuse que era unha cousa que viña como a auga cando chovía, xa había democracia consolidada para toda a vida, e outra, eu creo que se deu tamén por sentado que o tema das drogas fora un tema xa medio superado, etc. Hai que levar permanentemente aos colexios unha serie de cuestións que demonicen, que bueno, non demonicen, é dicir, que poñan no lugar exacto que lle corresponde a todas estas sustancias. E eu creo que a diferenciación, desde o punto de vista de alguén que non é un experto nesta historia, paréceme que é incluso un chisco banal. Paréceme que o importante é dicir todo aquelo que son sustancias que te privan da consciencia e do razonamiento puro e de enfrentar a vida como ven, e o que comentaba Antonio, que isto é que é tremendo, é dicir, que todos os personaxes do mundo. Da farándula, todos os personaxes de dirección de empresa, etc., se normalice que son consumidores de coca, con todas as matices que haxa que establecer, etc., é tremendo, e de que non pasa nada, pois eu creo que eso é precisamente o caldo de cultivo de que a xente nova empeza con esta normalización e terminamos como terminamos. E cando é unha plaga, pois despois volvemos outra vez ao inicio do ciclo. Bueno, sería convinte chamar a atención sobre esta circunstancia, facer moitas charlas nos colexios e facer moitas charlas cos pais, que os pais tamén seguramente merecían ir ao colexio outra vez. Hacemos una pequeña pausa para la publicidad, volvemos de inmediato. Te doy luego la palabra a ti, Manuel Elías. Hasta ahora. Seguimos aquí en Portada, estábamos hablando del aumento del consumo de drogas en la ciudad, en la provincia. Manuel Elías, ¿a ti te preocupa el tema del que llegue el fentanilo o no? Hombre, vamos a ver. Pensando que todo o que pasa nos Estados Unidos acabará aparcando aquí, porque esa é a nosa desgracia que temos, desa dependencia dunha sociedade que se creou levando pa lá pa América, matando os indios, quero dicirse, como todo o que ven dali acaba aparcando aquí, pois evidentemente, se o pensas, si pode estar preocupado a nosa sociedade, porque iso é así. Pouco lle levamos nos alá, senón todo ven pa cá. Quero dicirse, con un personaje como o que acaba de entrar, pois tampouco é que vaya a facer moito que hai. Hoxe, por eso digo que sí, pode que este, pero eu creo que xa está. Como dicía Troitiño, seguramente esas cousas difúndese despois, pero os movimientos de droga en este momento que parece que andan máis por este país é a cocaína e a heroína nos puntos de entrada que son Galicia e abaixo, sobre en Cádiz e por aí, aquelo xa é tremendo. Ali donde un rapaz solo por estar vigilando a Guardia Civil lle dan 1000 euros, e verdadeiramente isto acaba sendo vamos, unha medida que a xente nova non ten. Isto recórdame cando non fai moitos anos lle pagaban na construción, cando foi a bomba esta da construción, donde se lle pagaba unha barbaridade, bueno, que se lle pagaba moi ben a certos rapaces que estaban sin unha profesión, e agora caeron todo isto, se veu abaixo e tal. E entonces, isto é o que volvemos, hai unha connotación económica donde hai unha certa xuventude que en certas partes deste país que se está dedicando a transportar e repartir isto, e a nivel desta ciudad, pois a realidade é o que dixen xa, que sí se ve, que sí se palpa, que volva a ver. E a cocaína, non digamos, a cocaína é un tema que non se ha apeado, que está en todos os sitios, parece que o que non a toma parece que non é persona, e podo dicir que en certos foros políticos hai quen dice que donde máis se gasta é no Parlamento. Vamos, anda por aí. E non no Parlamento, sí, que é donde máis movimento de cocaína hai deste país, é o centro neurálgico. E non están moi equivocados. Se alguén pasou por alí, parece que para dicir as barbaridades que se dicen, algún necesita tomar algo antes de salir á palestra. Pero bueno, deixando a broma aparte, isto é importante e creo que é importante volvelo por no seu sitio, porque as cousas, como dicía tamén Troitiño, nin a democracia nin as cousas xa pasaron. Sí, pero eso non ten importancia. Esto que está publicando el periódico, que está comentando Kiki, que estamos comentando en este programa, tanto tú como Antonio, Kiki, incluso yo, ¿cuándo fue la última vez que visteis que esto estaba en el debate político en la ciudad, por ejemplo? No. Yo no lo recuerdo. ¿Tú? Nesta cidade hai anos que non se debate nada. Bueno, é que aquí. Pues como se dice en las series al uso, no haré más preguntas, señorías. Claro, quiero decir, al final, es decir, este tipo de cosas que, bueno, que más o menos todos podemos ver o que podemos sospechar, o que se plantean desde el punto de vista informativo, o que hay entidades que se ocupan del tratamiento. de estas personas que ponen las alertas y que ponen la lupa ante determinadas situaciones, esto, si un medio, en este caso La Región, no lo traslada aquí, no se debate. Y si ahora no hay un periodista o varios periodistas que buscan las típicas reacciones a ver lo que dice el colectivo A, el colectivo B, la asociación de vecinos C y el partido político J, esto se muere mañana. Esto se muere mañana porque esto no está en el debate. No. Esto no está en el debate, está en la realidad social, pero no está en el debate de por qué se ha llegado a esta situación, por ejemplo, en la ciudad, igual que el caso de las ocupaciones y alguna que otra más. Y luego, no, y luego, está bien lo que dices, y luego si tú esquilmas lo que son las asociaciones que se dedican un poco a esto, como pasó, por ejemplo, con el Comité Ciudadano Antisida, al que le quitaron muchísimos apoyos y ya no puede llegar a la labor que hacía antes, que sí era un poco el ojo que vigilaba un poco lo que era el consumo de sobre todo heroína en la ciudad. Y es una asociación que se esquilmó, una asociación que dejaron caer por no subvencionarla y su trabajo, claro, pues evidentemente menguó. De un problema social, nos quedan 10 minutos, vamos a pasar a otro. El Periódico publica hoy que el número de casas ocupadas en la provincia alcanzó en 2024 una cifra récord, fueron un total de 22. Entiendo que no es una cifra muy elevada, pero sí, es igual que pasa con la heroína, que al final nos acaba llegando. En el tema de la ocupación, no sé si nos va a pasar lo mismo, si es un problema que tenemos en la provincia. ¿Cómo lo veis? Bueno, una cosa muy parecida a lo que comentábamos antes en el planteamiento general. Claro que está llegando, esto era una cosa que pasaba en determinados espacios urbanos hace algunos años y hace ya bastante tiempo que pasa aquí. Bueno, es un poco el mundo al revés, es decir, los derechos de propiedad pues quedan deslegitimados en situaciones como estamos viendo. Había que analizar también las causas que lleva a una serie de personas a tomar una propiedad. Yo creo que este no es un problema de vivienda, es decir, conocido como tal. La gente que está ahí, yo no creo que lo haga por las dificultades de acceder al mercado de la vivienda, porque lo que ejercen dentro no es una actividad normalizada. No es que salgan por la mañana, vayan a trabajar a su sitio y, bueno, sé que y estén, digamos que sin pagar las rentas, el alquiler, los consumos y todo ese tipo de cosas. Por lo tanto, también se trata de un perfil social muy definido y muy determinado y después en esto interviene, como siempre o como casi siempre, la administración, tan diligente para según qué cosas y tan dejada para según qué otras. Ahí hay una fotografía de un edificio, de una realidad que hemos visto pues muchas personas, como pasaban las semanas, los meses, las situaciones iban cada vez a peor, tenía que venir la policía cada dos por tres, tenía que venir pues en más de una ocasión la ambulancia, el 061, tenía que haber constantes llamadas a la policía local, se generaban espacios de suciedad y todo ese tipo de cosas y al final ahí no llegaba la solución. Ahora, ¿se ha solucionado o se ha solucionado el caso de este edificio? No, no se ha solucionado. Lo único que se ha hecho, pues ha puesto una tapia en el portal. Quiero decir, el problema sigue habiendo un problema de ocupación. Allí cerca, pues también hace algún tiempo ardió otro edificio que estaba pues con personas ocupadas y todo ese tipo de historias. Y tapian uno, buscas el otro. Busca, claro, el otro, buscan el otro. Y entonces, ¿por qué fundamentalmente en el casco histórico? Bueno, también en otras calles, por lo que se enumera ahí. Pero el casco histórico porque tiene un altísimo grado de abandono y de deterioro. No porque seamos unos dejados, sino por dificultades en la transmisión de las propiedades, por la carestía de la rehabilitación, por una falta de seguridad jurídica en la inversión y por muchísimos otros factores, creo yo. Antonio. Eu neste tema teño unha contradición que quero facer pública, non? Eu son un progresista convencido e creo que practicante, pero non son capaz de entender de ningún xeito como pode haber unha sola norma que permita que alguén entre nun ben alleo e se quede nise ben alleo. De modo moi especial se ademais é unha vivenda. E de modo especialísimo se esa vivenda é o meu domicilio. Porque para entrar a Guardia Civil ten que traer unha orde xudicial. E un paisano que lle dá unha patada á porta e se me queda dentro mentre eu estou de vacacións, cando chegue, eu sí que non o podo poñer el na rúa. É dicir, é algo que non podo entender de ningún xeito. Non pode haber ningunha tolerancia absolutamente con unha ocupación, sexa a que sexa. Sexa un ben privado, sexa un ben público, sexa a tabacalera que pechou, etc. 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 Dito isto, tampouco debía nunha sociedade avanzada haber un mariñeiro que parece que chora todos os días en Pontevedra, que foi un mariñeiro que traballou por aí por o mundo adiante, se quedou tirado e non ten un teito donde guarecerse e dorme todos os días na rúa. As institucións, cando menos, deberían ter capacidade para ter uns pendellos donde unha xente dormira con dignidade e se pudera duchar cada día, fora cal fora a súa situación. Ah, pero temos que distinguir problemas desas características, que sí. Seguro. Pero Sí, creo distingue Pero que sí, pero entre creo, el jeta y el que sí realmente lo Acordo, lo pero necesita. Creo en todo caso que son cousas que merecen unha análise conxunta. Non creo que unha sea a causa da outra, pero en algún caso algunha relación teñen. Pero en todo caso digo, tolerancia absolutamente cero. Ten que haber unha lei que non permita de ningún xeito a ocupación, sexa onde sexa e sexa como sexa. É certo que probablemente ocupa este tema moito máis espacio de debate social da incidencia real que ten, pero é un tema terrible para o que o padece. O que lle toca é un tema dunha importancia capital e, por tanto, o que non se debe permitir é que se enquiste. E este tema non debía formar parte do debate político, toda vez que debía haber unha norma, repito, que o impida de raíz. Por tanto, a miña posición nese sentido é clara. Creo que hai máis alarma da incidencia que ten, pois, como o tema da droga, por exemplo, etc., pero que sí creo que debería cortarse de raíz e que en ningún caso pode padecer pois unha persoa esa consecuencia ou unha sociedade con un edificio que termina ardendo como pasou en Vigo, con un risco para os propios ocupantes en moitos casos, etc. Isto debería de formar moito máis parte da agenda política general no ámbito legislativo e de actuación no ámbito local, é dicir, as administracións locales, que son as que teñen coñecemento máis directo destas situacións, deberían de ter unha actuación moito máis decidida. Manuel Elías. Bueno, eu aquí teño, despois de escoitarlo, os dous, teño unha reflexión. Vamos a ver, hai dous tipos. O que pega unha patada e se mete dentro, ou que llo alquila se non paga a renta. Pa min é un ocupa. Pasan os meses, non paga, non paga. O cara dura, como tú acabas de dicir. Porque ao mellor caíches con un cara dura, no cual este cara dura vai de sitio en sitio. Cando deixa eso, marcha para outra vivienda, fai o mismo á persona siguiente. Ese, para min tamén é un tipo de ocupa. Bueno, cada vez se están poniendo más garantías, ¿no? Y cada vez No, claro. más requisitos, más garantías. Por suposto, eu son unha víctima deso. Son unha víctima, pa botalo un ano. Botei pa botalo dali. E unha persona que lle di todas as facilidades económicas, pero había veces que falabas coas aquelas personas e parece que tiñan máis dereitos que a min. Era unha cousa impresionante. Razonaba, non pago e non pago. E chega e dice: "Non pago". E non paga. E entonces veste metido nun follón que tardas 8 meses ou 10 meses ou unha barbaridade esas en botalo dali pa desahucialo. Con un abogado que forma parte do asunto. Quero dicirse que busca un abogado que facía 4 meses se habían marchado xa do piso e estaba tratando de negociar conmigo a ver se lle perdonaba a deuda, porque así se marchaba. E xa se había marchado. E el sabía. A ética, sabes que é unha ética, vamos, total, quero dicir, hombre, si estás marchado fai 4 anos, polo menos, dillo o dueño, en este caso eu: "Hombre, mira, xa marchamos, vale, ahora queda a deuda aí, fai o que queiras con ela", pero non 4 meses de deuda máis sin pagar. Quero dicir, ese é un tipo de elemento que pa min é tamén ocupa, e hai desos auténticos profesionales. Profesionales. Por certo, o día que se marchou rompeu todo o que había dentro. Encima. Por encima. Co cual ahora ten un xuicio penal porque o denunciei penalmente. Ese é un tipo de ocupa. E despois está o ocupa este outro que Teva todas as consideracións que vos decidides sobre si é ou non é socialmente e tal, péganlle unha patada, métense ali fan o que teñen que facer, un día hai un incendio que se leva dos ou tres por diante, esa é a propia miseria, pero tampouco hai por que ter eso desa maneira. Creo que a sociedade e as autoridades debían de cuidar este tipo de temas de que, vamos, sabedes a que arman. E despois arman unhos líos para podelos levantar do sitio onde están, que ese é outro tipo de personaje. O do que pega a porta, se mete ali e deli non o bota. Quero dicir que eu distingo unha cousa de outra. Pa min, tanto é un como outro. Pues tenemos que terminar. Muchísimas gracias a los tres por venir. Antonio Esperea, muchísimas gracias. Gracias, Quique. Antonio Troitiño, muchísimas gracias. Gracias, bo día. Manuel Elías, Gracias. muchísimas gracias. A ustedes les esperamos mañana aquí en Portada, ya con Xaime Calviño. E como dicía el otro, para la próxima hablamos del gobierno. Recordas?